Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Vamos correr aquí. Pedra no meu coração, tão longe de casa. Roda, gira o pé no chão, tão longe de casa. Bueno, vamos a parar aquí un chisco que este es buen sitio. Vamos a mandarle algo. Vamos a mandarle algo. Bueno, hombre, hay que mandarle algo. Pedra, pedra no meu coração, tão longe de casa. Roda, gira o pé no chão, tão longe de casa. Pedra, pedra no meu coração, tão longe de casa. Roda, gira o pé no chão, tão longe de casa. Sube, corre, sube, corre, sube, sube. Nós temos uma ideia romântica especialmente a época da vindima, com os cantares, a música. Acho que esse lado festivo servia sobretudo também para impor ritmo de trabalho e para se estar mais animado, não é? Dentro daquilo que era a dureza de todo o trabalho. Abre a mão! Vem do chão! Abre a mão! A emigración galega ao norte de Portugal é unha emigración de pobreza, de necesidade, ante a insuficiencia dos medios de subsistencia, ante a insuficiencia da produción agrícola e de expectativas de emprego no sector industrial. Os pés pisam o solo escasso para alimentar a família. O passo é arrastado. A incerteza define o futuro. Os rios há muito apontavam destinos cruzados. Dois povos unidos pela língua, pela cultura e pelo trabalho. Gigantes linhas e curvas infinitas são a imagem monumental de sorribas, socalcos e muros desenhados em xisto debaixo do olhar atento da lua. Galegos de Ouro xa foi presentado na Régua e será transmitido nesta cuarta-feira na RTP2. Foi elaborado no ámbito das conmemoracións dos 20 anos da rexión como Patrimonio Mundial da UNESCO. O documentario Galegos de Ouro ten como obxectivo dar a coñecer a comunidade galega que fixo unha cousa única, que é un patrimonio da humanidade, afirmou a realizadora Arminda Deusdado, citada pola Cultura ao Minuto. A escasez de mão de obra foi preponderante na rexión do Douro e dependeu durante séculos das populacións das rexións viciñas, nomeadamente da Galiza. A realizadora explicou que foi moi interesante coñecer estas historias e perceber que há unha ligazón moi forte no viño do Porto coa Galiza. Toda unha dinámica de pedreiros que fixeron esta paisaxe co know-how, é dicir, co coñecemento,
que era de digamos, de pá, non, e de pico, pés no chan e dormiren totalmente nos cardaños, que eran os aloxamentos temporais das quintas. Durante 2 séculos, por tanto, foron moitos os galegos que viaxaran por o Douro até o inicio do século XX para axudar desta maneira na construción dos famosos socalcos e os muros de xisto, tal como plantar as viñas que caracterizan este territorio clasificado como Patrimonio Mundial da Humanidade pola UNESCO desde hai 20 anos. O documentario narra as historias de quen estivo por aquí, familias que teñen unha estrutura desde esa época e que construíran a paisaxe, dixo Armindo Deusdado, acrecentando que despois fomos ver o que aínda resistía desa época, dese tempo, e fomos a Galiza ver quen eran estes homes e como eles viñeron dar aquí, como eles pasaron polo Miño, viñeron despois para o Douro, viñan a pé, viñan de barco, e fomos ver cal era, digamos, as semellanzas entre as paisaxes do Douro e a Galiza. É idéntica, mas non ten a dimensión que ten esta porque son hectáreas e hectáreas a perder a vista. A anteestrella realizouse na Regua, en Peso de Regua, no día 18 de abril, mas ten estrella marcada na RTP2 na cuarta-feira, día 20 de abril. O documentario foi concretizado en coproducción da RTP e da TVG co apoio da Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte e no ámbito das conmemoracións dos 20 anos do Alto Douro Viñateiro como Patrimonio Mundial da UNESCO. Nestas conmemoracións van ser realizadas máis de 100 iniciativas durante un ano entre o 14 de decembro de 2021 e 14 de decembro de 2022. Isto é o que escribía Diego García o 19 de abril de 2022 baixo o título Documentario conta a historia dos galegos que axudaran a construir o Douro Viñateiro. Este artigo está no portal galego da lingua pgl.gal e o que escoitastes antes é un pequeno extracto, unha pequena intro do documentario que está disponible na RTP, na Televisión Pública Portuguesa, aí nesas emisións á carta, neses documentarios, xa, como dicimos, do 2022, nos 20 anos de conmemoración da rexión Douro como Patrimonio Mundial da UNESCO. Ola, hola, boas, eu son Germán Esteves, xa sabedes o Germano a portuguesa e aquí estades nesta versión express do Galiportus que lle chamamos Historia e Historias, dedicada a coñecermos historietas varias, historia xeral e anécdotas un pouco máis particulares que nos axudan a, digamos, encadrar un pouco o que é os vínculos galegos, galaicos e portugueses. Benvidos. E benvidas, como sempre, con o noso querido historiador aí atento dentro do seu trasego do día a día, sempre facéndonos un oco para nos atender, encantados de estar, como sempre, con Abraham da Orraca. Moi boas, Abraham. Hola, moi boas. Aquí estamos falando de galegos Douro, deses galegos que decidiron, como decía, como comentaba ese documentario na súa intro, eses galegos que en época de moita carestía, pois eran mao de obra, como xa comentamos aquí, en máis expedicións de galegos e portugueses polo mundo, e dedicábanse basicamente a percorrer o Douro e a facer eses socalcos que, bueno, pues que tanto caracterizan o Alto Douro Viñateiro hoxe en Portugal. Certo. De facto, cando vía o de galegos Douro, ouro non sei, mas pel broncínea tiñan que ter, non? Así de andar o sol. Tiñan que ter unha pele aí sin protección ninguna. Curtidiña, e é algo que ten que, ao mesmo tempo, ser así un gatillo para a xente que nos poda ouvir, tal vez non polo viño, mas sen ir máis lonxe. Estamos nun podcast galusófono internacional. Sempre. Mais agora mesmo estamos físicamente nos estudos centrais de Radio Llariz e non polo viño, mas si durante décadas e décadas non foi pouca a xente que tamén tivo esa migración sazonal, non? No caso concreto de onde estamos nos agora mesmo físicamente,
aí a eses campos de seitura, eses campos de ceifa en Castela, entón, de algún xeito, hanse ver refletidos, non? No caso do Douro, estímase que había anos nos que había un trasego de unhas 20.000 persoas que acudían ali a traballar, e o traballo era moi semellante, de facto, ao tema tamén da ceifa, da setura, non? Facíanse esas cuadrillas, ainda que depois cuadrilla acabou tendo unha connotación así un bocadiño de bandidos, mas facíanse esas cuadrillas, non? Nas que habería eses pedreiros para facer os socalcos, algún que outro segador para roturar mulleres, crianzas que traballarían esencialmente como ahogadoras, e tamén pondo o lombo, e depois negociaríase coas distintas quintas para ver a onde se ia en cada ano, non? O de pedreiro é moi interesante, Abraham, porque digamos que non sei se hai unha comparativa parecida, non sei se Irlanda, non sei se algún dos países celtas ten un nivel de pedreiro por kilómetro cuadrado. Eu mesmo, o meu bisavó era pedreiro, é dicir, claro, facía falta mover todo este granito e poñer a funcionar tantísimo valado, tantísimo muro, neste caso, claro, facer os socalcos ao lado do río necesitaba como estás dicindo, un contingente de diferentes profesións, mas sobre todo os pedreiros aí á cabeza, non? Colocando toda a pedra. E aparte, sendo iso, facías referencia ao granito, mas tiñan que ir descubrindo tamén outras pedras, as que mellor non estaban afeitos, xistos, lousas e demais, non? Que ian aparecendo tamén a ribeira do Douro, que vai aparecendo ao longo do seu curso, e aparte, imagino, ademais, descubrindo inclusive pois outras en función de onde fosen, non? Porque tanto houbo movimentos de pobazóns do que sería a zona hoxe metropolitana de Vigo, como inclusive daqui hai rexistros de xente da propia comarca do Alto Arnoia, non? Coñecida políticamente como Llariz Maceda ou Maceda Llariz, que ninguén se enfade, pois descubrindo tal vez inclusive ás veces novos cultivos, porque tamén ese Alto Douro vai habendo esa alternancia para aproveitar os distintos solos de moito viño, é certo, aí está o Ribeira do Douro, mas depois tamén oliveiras, amendoeiras e demais, non? Así creando unha paisaxe humana moi interesante e milenaria, non? Porque precisamente aí nese Alto Douro temos tamén, por exemplo, esas grandes instalacións paleolíticas, non? De Foscoa, de Vilanova de Foscoa, por exemplo. Sí, señor, que comparte tamén co lado de Zamora, penso que era un bocadiño tamén, non me acordo agora, Siega, non sei cuánto, sí, penso que había aí unha zona arqueolóxica moi potente, o que comentas, entre a zona do Coa e a fronteira coa parte de Zamora, sí. E nada, esencialmente si iso houve moito trasego, e si que vemos tamén como unha especie de concentración, non? Xa temos falado tamén de outros fenómenos migratorios, e esencialmente o grosso é iso, finais do 17 e despois esencialmente 18, 19 e até comezos do 20, non? Supoño que tamén cando comeza a mecanizarse máis algúns traballos pecuarios, mas si que fica pois esa expresión, non? Como de traballas como un galego. Sí, señor. E non de xeito pexorativo, non despreciativo. Traballar como un galego, traballar arreo, traballar a cachón, traballar moitísimo, dunha maneira exagerada, o que comenta Abraham, 200 anos construindo a fisionomía actual do que coñecemos aí arredor do Douro, que significa, pois, posiblemente unha das zonas vinícolas máis importantes do mundo, e esa cuestión tamén do que tería ocurrido, non? No Miño, digamos, digamos que a Ribeira Sacra é un pouco diferente, porque a amplitude do Douro non é comparable a do Miño, claro, ou a do Sil, mas aí está tamén esa viticultura heroica, tamén como eses socalcos. Sí. E con bastante máis calor. Con bastante máis calor. Dependendo do ano. O documentario, en todo caso, penso que está en aberto na web da RTP, para quen quixer velo. Penso que está en aberto. Hai algúns produtos que hai que empregar o VPN, da igual a marca, non? Para o tema dos direitos de para que te localicen en Portugal e non fora. Mas este penso que está en aberto para todo o público.
Pois disfrutade do documentario, investigade un pouquiño aí neses galegos do Ouro, esa homenaxe nosa desde aquí, desde o Galiportus, desde o Historia e Historias para tantísimos, para tantas familias, para tantos centos de galegos que cruzaran a fronteira, non tal, digamos que esa cercanía a que estamos afeitos aquí sempre a falar dela, pois daquelas, evidentemente, así había posto fronteirizo e había que cruzar e había que levar o papel presente, mas despois o que se encontraban todos esos galegos era esa proximidade cultural e lingüística e era unha emigración relativa, non? Ter que estar deslocado no Douro, como comentabas ti tamén da xeitura e da Sega. Pues iso, sí. Seguramente estarían máis cómodos do lado do Douro, encontraban bastantes máis afinidades que en Salamanca ou en Zamora ou en Palencia. Claro. Lembrade eses versos de Rosalía, non? Tratai ben aos galegos, que cando van como rosas e cando ven como negros. Sí, efectivamente. Pero se non houvese ese deslocamento tamén temporal, non? Aí a xeitura non terían pillado a Roma Santa tamén, non? Entón van unhas por outras. Unhas por outras, aquí no Galiportus. Historia e historia, falando deses galegos do Ouro que construíron o Douro viñateiro do interior do norte portugués. Galiza e Portugal sempre aí, dispostos a nos sorprender. Historia e historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.